Continúan as tractoradas en contra do acordo do Mercosur. A autovía das Rías Baixas xa non está bloqueada á altura de Trasmiras. A última hora desta tarde, os gandeiros chegaron a un acordo ca Garda Civil e liberaron o carril sentido Madrid que se vai habilitar como doble sentido. Con todo, seguen ca protesta e o carril dirección Ourense quedará ocupado ata mañá o mediodía. Denuncian que as medidas que establece o acordo do Mercosur levaráos á ruína total. Son acuerdo de desconvocar ese carril porque, bueno, vemos que moitos camións estes días están circulando por o centro de Ourense, por o centro de Xinzo, perdón. Vamos a seguir manifestando, temos os tractores en Ourense, temos os tractores en Xinzo, esos tractores en principio non se van a mover. Es la mejor propuesta que podíamos imaginar para el conjunto de las comunidades autónomas de este país. Más impuestos para todos los españoles, más recursos para el separatismo y más tiempo para Sánchez. Ese es el modelo de financiación que quieren imponer. Este é o momento no que os axentes detiñan o marido da muller asasinada en Cádiz. Un novo caso de violencia machista que ocorreu esta madrugada na vida de Olvera. A vítima tiña 58 anos e sobre o sospeitoso non constaban denuncias previas. Segundo algunhas fontes, el mesmo chamou a unha filla para contarlle o acontecido. De confirmárense, sería a cuarta vítima da violencia de xénero no que vai de ano. 3, 2, 1... ¡Cero! Xa o estaban escoitando, case 2 meses despois, Vigo despídese oficialmente do Nadal baixo a atenta mirada de centos de persoas. Hai máis ou menos unha hora, o seu alcalde Abel Caballero premeu o botón vermello, apagando as 12 millóns de luces LED repartidas por máis de 400 rúas da cidade. Agora comeza de novo a conta atrás. Se empiezan a apagar las luces. Son as voces de centos de músicos que cantan pola paz no Coliseo da Coruña. En total, 700 persoas traballan arreo nesta iniciativa do proxecto educativo Chorus. Hoxe celebran este concerto onde tamén están a Orquestra Sinfónica de Galicia, coros infantís e voces consagradas. Ás portas do propio recinto hai un punto de recollida de material escolar. Nuns minutos coñecemos máis. Saúdos, que tal? Boas noites. O campo segue e seguirá protestando e mostrando o seu malestar polo pacto entre Mercosur e a Unión Europea. En Galicia, na autovía das Rías Baixas, continúan os tractores á altura de Trasmiras. Demetrio Morenza, ti estás ali. Os agricultores e gandeiros van continuar aí tamén esta noite. Cales son as novidades? Contanos. Sí, bueno, antes de nada, dicir que a protesta continúa e o enfado no sector gandeiro por ese convenio entre a Unión Europea e Mercosur. E así hai novidades, porque ao longo de toda esta xornada, tamén a madrugada pasada, esta 52 permaneceu cortada tanto sentido Madrid como sentido Ourense, aquí na saída xusto na altura de Trasmiras. Ben, a novidade é que xa se trasladaron os tractores que estaban no carril sentido Madrid, xa se trasladaron para este carril e ao longo das próximas horas vais a habilitar ese sentido Madrid nas ambas direccións, é dicir, habilitarase tanto sentido Madrid como sentido Ourense, mentres que gandeiros e agricultores continuarán ao longo de toda esta madrugada, tamén toda a mañá do luns neste carril sentido Ourense, que aquí continuarán cos tractores, pero xa anunciaron que mañá ao mediodía abandonarán tamén este corte de tráfico, pero as protestas van continuar ca concentración tamén de tractores na cidade de Ourense alrededor da subdelegación. Unhas protestas as que mañá tamén se sumarán outros colectivos na cidade de Lugo. Varias asociacións teñen convocadas unha concentración para as 12 da mañá do luns e tamén na cidade da Coruña, neste caso o sindicato Labrego Galego ten convocada outra concentración diante da delegación na cidade da Coruña. Así que, como decíamos, un sector, o gandeiro e o agrario, que continúa moi molesto con ese acordo que se asinará nas próximas xornadas entre a Unión Europea e o Mercosur. Sobre as 7:30 da tarde, as negociacións entre representantes do sector primario e a Garda Civil permitiron alcanzar un acordo para desbloquear a A52, polo que se decidiu liberar un dos carrís e desplazar todos os tractores ao outro lado da vía. Deste xeito, quedou libre o carril en sentido Madrid, mentres que o de sentido Ourense permanecerá ocupado ata mañá ao mediodía.
Chegamos a un acuerdo de desconvocar ese carril porque, bueno, vemos que moitos camións estes días están circulando por o centro de Ourense, por o centro de Xinzo, perdón. Bueno, os nosos veciños de Xinzo tampouco teñen por que sufrir as consecuencias desa circulación. Están aquí todos os días apoiándonos e, bueno, creemos que xa reivindicamos estes 2 días. Vamos a esperar a darlle un plazo ao señor delegado. E se non atende as nosas reivindicacións, temos pactado facer cortes de 3, 4, non sei cuántas horas, ainda non o decidimos, tamén aquí na 52. Maila este acordo, os agricultores e gandeiros pasarán ali a segunda noite ao raso, cun tractor como refuxio ou unha paca como colchón. Van a permitir meter da fora dos países latinos tanto de agricultura como de carnes, todo tipo de produtos sin ningún tipo de control sanitario. Entonces, evidentemente, non podemos competir, porque a nos aquí exíxennos un montón de medidas que alá non as exixen. Mentres Bruselas defende o acordo da Unión Europea con Mercosur polo aforro en arancéis, o campo ourensán suma xa 14 días de movilizacións en toda a provincia. De que hoxe van a estar esos precios máis baratos, pero eso non nos vai a solucionar nada, porque eso vai ser momentáneamente para meter o produto. Unha vez que eso vai a estar ao noso precio ou máis elevado que o noso precio, non vamos a ter calidade, iso é o que é moi claro. A semana arrincará con novas movilizacións en Lugo e na Coruña. As protestas serán este luns ás 12. Agromuralla e gandeiros galegos da Suprema mobilizaránse en Lugo e o Sindicato Labrego Galego convoca unha concentración na Coruña contra o Tratado de Libre Comercio. As movilizacións contra este acordo comercial continúan tamén no resto de España. Nesta cuarta xornada, os gandeiros e agricultores cataláns manteñen cortes de tráfico, principalmente na AP7 e na Nacional Segunda, ambas na provincia de Xirona, e na C16, altura de Berga, en Barcelona. Os agricultores tamén seguen bloqueando cos seus tractores o paso fronteirizo con Francia, no Col d'Ares, e o acceso ao Porto de Tarragona. A Generalitat convocou unha reunión extraordinaria con organizacións agrarias para definir as medidas a adoptar pro sector agrario e gandeiro e mitigar así os efectos negativos deste acordo. Esto es el desastre de la agricultura. Yo no sé en el resto de Europa exactamente cómo lo tienen montado, pero aquí es un desastre. Solo con una promesa, solo con un pacto, solo con un hablaremos, no vamos a marchar de aquí. E mentres continúa o descontento, a patronal de transportistas Fenadismer denunciou este domingo que consideran un secuestro de máis de 40.000 camións, especialmente nas vías que comunican con Europa, debido ás movilizacións agrarias destes días. A través dun comunicado, a patronal fala de pasividade dos gobernos centrais, catalán e vasco, que está a causar, aseguran, importantísimos prexuizos económicos. Na política, Alberto Núñez Feijóo anuncia que se chega a Moncloa cambiará a lei para evitar que os aforados poidan esquivar a xustiza. Avanzou no acto en que o PP reuniu este domingo preto de 4.000 persoas na Coruña e no que Feijóo e Rueda volveron rexeitar o modelo de financiamento autonómico proposto polo Goberno. O presidente dos populares propón modificar a figura do suplicatorio, que é a autorización que debe dar o Congreso para que un deputado ou senador poida ser imputado polo Supremo. Ningún político puede tener derecho a asegurarse la impunidad. La historia no amnistiará al sanchismo y mi gobierno tampoco. Feijóo tamén anunciou na Coruña unha reunión de presidentes autonómicos do PP a semana que ven en Zaragoza para facer fronte común contra o acordo do Goberno con Esquerra sobre financiamento. Más impuestos para todos los españoles, más recursos para el separatismo y más tiempo para Sánchez. Ese es el modelo de financiación que quieren imponer para los servicios públicos de la gente. Alfonso Rueda defende que Galicia non vai tolerar que o novo modelo non se negocie entre todas as comunidades. Y que el interés común de la unidad, de la solidaridad y de la igualdad de todos los territorios en España está por encima de los egoísmos y de los chantajes. Y no queremos chantajes, ni los hacemos, ni por supuesto los admitimos. O líder dos populares galegos aposta por trasladar ao resto de España a fórmula galega. Queremos normalidad y no queremos ni antipatrias ni salvapatrias, ni un extremo ni al otro, ni de derechas ni de izquierdas. Queremos la normalidad que representa el Partido Popular, que es lo que tenemos en Galicia.
Mentres, o Partido Socialista defende o modelo de financiamento autonómico. Aseguran que é unha oportunidade única que corrixe desigualdades e que ningunha comunidade autónoma sae perdendo. El sistema de financiación que propone el Gobierno de España es la mejor propuesta que podíamos imaginar para el conjunto de las comunidades autónomas de este país. No hay ni una sola comunidad autónoma que pierda con este sistema de financiación. Tamén se referiu a esta nova proposta a líder nacional do BNG. Ana Pontón amosouse totalmente contraria a esta reforma porque considera que prexudica a nosa comunidade. Defende pola contra que Galicia sexa soberana no financeiro. Queremos ter a chave dos cartos, queremos ter un concerto económico que nos permita recadar aquí os impostos que pagamos os galegos e as galegas e que desde logo nos permita mellorar os nosos servizos públicos. Ana Pontón realizaba estas declaracións durante o homenaxe a Castelao que a Formación Nacionalista organizou con motivo do cabodano do conspícuo intelectual galeguista. Foi no Paseo da Ribeira en Rianxo, vila natal do escritor. Nela, a líder do BNG reivindicou a figura de Castelao como guieiro en tempos especialmente convulsos. No exterior, o presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, estudia atacar Irán se o réxime dos ayatolás segue reprimindo as manifestacións opositoras nas que xa morreron máis de 100 persoas. O goberno iraniano asegurou que respostará a calquera agresión con ataques a obxectivos norteamericanos e israelís. A situación en Irán empeora, alo menos segundo as organizacións non gobernamentais que estudian o país e que falan dun mínimo de case 200 mortos desde que o 28 de decembro comezaron as protestas en Teherán, inicialmente por motivos económicos, pero que pronto derivaron en manifestacións contra o réxime dos ayatolás. Outras organizacións falan xa de máis de 500 mortos. O goberno de Irán, que mantén pechado internet e apagada a telefonía internacional, di que os manifestantes, os que denomina terroristas pagados, mataron 8 policías e prenderonlle lume a varios edificios. Tamén varían as cifras de detidos nas protestas segundo as quen as dea, máis de 200 segundo o réxime e alrededor de 10.000 segundo as organizacións opositoras. Desde os Estados Unidos, o presidente Donald Trump, a través das súas redes sociais e dos seus colaboradores directos, asegura que se os ayatolás seguen matando xente, eles estudian accións militares contra Irán, que poderían incluir bombardeos sobre Teherán similares aos realizados en xuño do ano pasado. A resposta do goberno e dos militares de Irán non é menos contundente, afirmando que están preparados para pasar á ofensiva. O presidente do Parlamento iraniano afirmou que calquera ataque estadounidense convertiría en obxectivos lexítimos a Israel e as bases norteamericanas na zona. En Venezuela, a actualidade pasa polo seu petróleo. Donald Trump anuncia que lle pecha a Villa Cuba e que non recibirá máis cartos do cru, nin máis hidrocarburo. Os chavistas reclamaron esta fin de semana a liberdade para Maduro nas rúas e a administración estadounidense pídelles aos seus cidadáns que abandonen o territorio venezolano. O petróleo de Venezuela é un dos focos informativos destes días. Donald Trump non só decretou esta fin de semana unha emerxencia nacional para protexer os ingresos polo cru en contas do Tesouro estadounidense. Non quere que reclamen eses cartos os acreedores da débeda externa venezolana. Hai unhas horas anunciaba na súa rede Truth Social que Cuba xa non recibirá máis cartos deste petróleo. Lembra que a illa estivo vivindo destes ingresos durante anos a cambio dos servizos de seguridade para Chávez e Maduro. Mentres en Caracas e outras cidades venezolanas houbo marchas esta fin de semana para pedir a liberdade de Maduro. O seu fillo di que está ben. Que no estemos tristes, dijo que no estén tristes, que nosotros estamos bien. Somos unos luchadores. Dijo Nicolás, yo soy un luchador. No outro bando, os familiares dos presos políticos seguen á espera de máis escarceracións. Esta muller amósase preocupada polo seu irmán. Él sufre de asma y le pusieron un papel blanco en toda la cara y él que empezaba a gritar como que estaba asfixiado y ellos no le hacían caso. A opositora María Corina Machado está pendente de reunirse con Trump entre o martes e o mércores en Washington. Hoxe sinalaban unha mensaxe nas redes sociais que Venezuela pronto será libre, pero Trump non parece precisamente favorable aos cambios profundos no país a curto prazo.
Por certo, a administración estadounidense alerta aos seus cidadáns para que saian de Venezuela ou non viaxen ao país os que manexaban esa previsión. Tema ataques de grupos armados paramilitares. O goberno de Delcy Rodríguez contesta que eses temores son infundados. A Garda Civil investiga como posible crime machista a morte dunha muller na súa casa de Olvera, na provincia de Cádiz. Os axentes detiveron o marido na mesma vivenda. Fontes próximas á investigación indicaron que o home detido pola morte da súa muller en Olvera avisou a unha filla do sucedido e que foi esta quen chamou o 112. A Garda Civil acudiu de seguido á casa da parella, atopou a muller morta e prendeuno a él na mesma vivenda. Desde el Ayuntamiento y en nombre de todo el pueblo de Olvera lamentamos profundamente el fallecimiento, esta muerte violenta de una vecina de la localidad. Desgraciadamente hemos despertado hoy con esta triste noticia. Hemos trasladado también al domicilio para presentar a la familia pues, los recursos de ayuda que le podemos ofertar desde el Ayuntamiento. A vítima, María Isabel, tiña 58 anos, era coñecida por todos nesta localidade de menos de 8.000 habitantes e participaba nunha asociación polo apoderamento das mulleres. María Isabel es una socia nuestra y no sé, no tengo palabras para decir. Estamos consternadas y estamos esperando a ver cómo está todo ahora en trámite de investigación y estamos fatal. A muller convivía co seu home de 60 anos sobre o que non constan denuncias previas por violencia de xénero. Dese confirmar que morreu pola man del, María Isabel sería a terceira vítima mortal da violencia machista este ano en España e a segunda en Andalucía. Guardia Civil! Guardia Civil, abra a porta! En Madrid, a Garda Civil detivo unha banda organizada formada por grupos de trinitarios, de Blood e de Fortichú. Provocaban diversos altercados nos barrios para dominar zonas. Hai 6 menores detidos e 11 investigados. Tenían enfrentamientos periódicos en plena calle, en Collado Villalba y Galapagar, con el fin de controlar los barrios y ser los grupos territoriales predominantes en la zona. Un home armado atrincheirouse durante 7 horas na súa vivenda en Sevilla, despois de facer varios disparos ao aire. Sucedeu a primeira hora da mañá, nesta rúa da localidade de Camas. O home mesmo chegou a apuntar a un veciño ca súa pistola. Afortunadamente, ninguna persoa resultou ferida. Ata o lugar desprazáronse efectivos do Grupo Especial de Seguridade da Policía Nacional, entre eles un negociador deste corpo. Finalmente, os efectivos do GOES entraron na vivenda e detiveron o individuo que realizou eses disparos. A familia da rapaza de 13 anos que morreu este sábado en Logroño tras tirarse dun edificio xunto a un mozo de 20 denunciara horas antes a súa desaparición. Atoparon os seus corpos ao pé deste edificio en construción, o que accederon despois de que a furgoneta ca que chegaron ao lugar rompera o valado de seguridade. Botáronse o baleiro dende un 8º piso. A policía sospeita que o fixeron de forma voluntaria e trata de determinar as circunstancias. Segundo informacións de medios locais, a menor e o mozo falecidos mantiñan unha relación que non era ben vista pola familia da rapaza. E a vaga da gripe en Galicia mantén unha incidencia baixa e está en descenso. O balance da temporada deixa 3.200 ingresos, maioritariamente por gripe A. E aínda que o pico xa pasou en decembro, o Sergas pide precaución despois das reunións do Nadal. Por iso, segue sendo importante a vacinación. En total, xa se inmunizaron máis de 877.000 persoas. Destacan, sobre todo, os sanitarios, cunha taxa 12 puntos por riba do ano pasado e os maiores de 65 e de 80 anos. Salvaterra estrea campo de fútbol municipal. Cun partido de liga contra o Mondariz inauguraron unhas instalacións que aspiran a ser un referente na provincia en sostibilidade. O campo ten alumeado LED, vestiarios renovados e videomarcador digital. O Goberno galego vén de investir 1 millón de euros para mellorar as escolas infantís que dependen da Xunta. Unha delas é a de Carral, que esta mañá visitaba a conselleira de Política Social. Fabiola García aproveitou a visita para salientar o aforro que supón para as familias a gratuidade destes centros para os nenos e nenas de ata 3 anos, así como o aumento da ratio de escolarización dende que se aprobou esta medida hai agora 4 anos. Gracias a esta gratuidade, Galicia se consolida como a comunidade de referencia na ratio de escolarización de todos os nenos de 0 a 3 anos. É a única comunidade que conta con esta gratuidade total e xa estamos nestos momentos por riba de países da Unión Europea que antes era unha referencia no apoio á familia e á natalidade como podían ser Noruega ou Suecia.
A partir das 8 da mañá deste luns quedará cortada a calzada esquerda da autovía VG20 sentido Vigo polas obras no viaduto do Porto. Segundo o Ministerio de Transportes, executaranse reparacións durante a primeira fase das obras para garantir a seguridade de traballadores e usuarios. Para asegurar a fluidez do tráfico, realizarase o desvío da circulación da calzada esquerda en sentido Vigo, entre os kilómetros 9 e 10 da autovía, cara a calzada dereita en sentido Portugal. Este corte manterase previsiblemente ata finais de 2026. Ben, a partir de mañá haberá novos paros no transporte de viaxeiros por estrada na provincia da Coruña. As vindeiras 2 semanas a folga paralizará os autobuses os luns, martes e os venres. Se nada cambia na negociación do convenio colectivo, a partir do 2 de febreiro o paro será xa totalmente indefinido. Algo que pode provocar molestias, sobre todo, nos usuarios. Ademais do aumento salarial, o sector do transporte de viaxeiros por estrada reivindica, entre outras demandas, a reducción da xornada e a ordenación do tempo de traballo, a actualización dos permisos retribuídos e o recoñecemento da xubilación parcial. A Comisión Negociadora denuncia que o convenio colectivo leva paralizado dende hai 4 anos e fala de inmobilismo da patronal. Na Coruña, peóns e transporte público conviven na Avenida da Mariña dende hai 10 anos. Parece non existir problema, pero os condutores dos autobuses denuncian que o risco de atropelos aumentou ca plataforma única. Por seguridade, decidiron poñer avisos nas paradas. Hai unha década, o túnel do Parrote permitiu a peonalización da Mariña, liberada do paso diario de máis de 30.000 vehículos. Para que tengan preferencia los peatones, para que tengan el doble de acera y toda esta cosa, poder pasear tranquilamente por allí. Muy bien. Non obstante, o transporte público continúa circulando pola avenida, agora compartindo asfalto cos peóns. Hai moito tránsito de xente e a verdade é que preferiría que fose peatonal. Non é cómoda, ou unha cousa ou outra, non? Ningún elemento físico separa o tráfico rodado do tráfico a pé. A xente cruza por calquera punto, ás veces atenta a unha posible coincidencia espazo-temporal cos autobuses, outras veces despreocupada ou distraída. Una separación física entre la calle y la acera. Y esto es un poco peligroso. Yo, de hecho, alguna vez tuve algún susto ya, pasando. Os condutores dos autobuses levan tempo advertindo do perigo que representa a plataforma compartida. Mesmo rexistraron unha petición no Concello para que analice e solucione o problema. Incluso para nosotros, pero para los niños, porque no ven nada que los separe de la calle y pueden salir perfectamente. Siempre lo pensé. Siempre lo pensé, yo con mis nietos, cuando venimos por aquí tengo mucho cuidado. Sobre todo xente de fora, que ven por aquí e se nota que hai que avisar. Pues mira que viene el bus y tal, y encima ahora los coches eléctricos que no se oyen. Hay que andar con cuidado, ya está, simplemente. Ante a ausencia de resposta, os propios condutores optaron por colocar estes cartéis nas marquesiñas das paradas, unha advertencia para evitar accidentes graves. Polo momento non houbo ningún mortal na Avenida da Mariña. A Asociación de Veciños Raigame do Ensanche Compostelán inicia unha recollida de sinaturas para pedir o peche de locais de ocio nocturno os que responsabiliza da degradación do barrio. Tamén reclama o control do tráfico de drogas en parques e en pisos da cidade. A Asociación Raigame do Ensanche de Santiago empeza o ano cunha recollida de sinaturas. O colectivo veciñal considera que o barrio está a degradarse por culpa dos locais de ocio nocturno e pretende facer visible o problema. A primeira reclamación é o peche definitivo de 2 negocios e de 2 pisos. Peche xa definitivo dos 2 afters, donde na última redada do mes de novembro puxo en evidencia a cantidad de armas blancas que se requisaron, a cantidad de dosis de drogas que se requisaron, e que non é a primeira vez, nin a segunda, nin a terceira que se fan este tipo de redadas. Peche xa definitivo de 2 narcopisos que traballan con sorprendente impunidade, ou sospeitosa impunidade, como é o narcopiso do número 5 de Santiago de Chile e o narcopiso do número 6 de Alfredo Brañas. Consideran que o último informe de criminalidade do Ministerio do Interior dalles a razón. O informe di que aumentaron casi un 50% as leas e as lesións alrededor de 12 negocios de ocio nocturno en plena rúa, que os atracos aos comercios van en aumento,
aumentaron casi un 25% os atracos, creemos que relacionado cos drogodependentes. Danse 6 meses de prazo para entregar as sinaturas no Concello, o que lle piden o control rigoroso das capacidades, sonómetros e licenzas de todos os locais nocturnos. En canto ao tempo, a neve complicou esta fin de semana a circulación polas estradas de gran parte do país e ata hai poucas horas permanecían activas alertas por risco de aludes en 3 comunidades, Aragón, Cataluña e Navarra. Aínda que as intensas nevaradas provocadas pola borrasca Goretti tamén deixaron imaxes como estas, estacións cheas de esquiadores e xente gozando da neve. Ben, pois aquí en Galicia mañá vai ser unha xornada dura no mar. O litoral atlántico estará en alerta laranxa durante todo o día. Iria Soengas. Sí, xa empezamos a notar que sopla un pouquichiño con máis forza o vento aquí en Baiona, pero o certo é que a complicada será a xornada de mañá, porque un temporal de mar e vento vai deixar o mar moi revolto, especialmente na costa atlántica, con ondas que poderían chegar aos 6 metros de altura e ventos que mesmo poderían superar en refachos os 80 km por hora. Unha situación que levou a Xunta a activar esa alerta laranxa e a suspender todas as actividades deportivas no mar, tanto as federadas como as do programa Xogade. As autoridades recomendan tamén extremar as precaucións, non achegarse á beira do mar, sobre todo a esas cantís ou a zonas de rompente en que poida haber golpes de mar. Xornada complicada no mar, pero ollo tamén no interior, porque hai avisos amarelos por precipitacións intensas activos, sobre todo no sur da comunidade. Grazas, Iria. Preto de Baiona, imos a Vigo, porque ali dixeron adeus ao Nadal. Despois de case 2 meses, as luces apagáronse nunha xornada na que a chuvia, por sorte, deu unha tregua. Andrea Otero. Sí, o apagado foi aquí xunto á árbore xigante na Praza do Sol de Vigo, encabezado polo alcalde Abel Caballero, quen celebrou que este foi un dos mellores nadais da historia de Vigo. Foron case 2 meses de Nadal e máis de 12 millóns de luces LED que alumearon 400 rúas da cidade. Tamén dixo que foi unha sorte para o comercio e para a hostelería, que agora toca agardar ata o vindeiro mes de novembro para poder ver as luces acesas outra vez. Foi unha Navidad maravillosa, un pouco de chuvia polo camiño, pero resolveuse ben, millóns de personas, cheos totales, clima social magnífico, entretenimiento e belleza. Por tanto, estamos moi satisfeitos. Xa estamos preparando a de dentro de 2 anos, porque a do ano que ven xa está preparada. Impresionante, como sempre, isto é unha pasada. É moi bonito, son días que desconectas un pouquiño, ves aquí, digamos, por así decirlo, os problemiñas que tes con estas luces, con este ambiente, a verdad que é precioso. Genial, genial. Teño que decir que temos o mellor alcalde do mundo e do planeta, e temos as mellores luces do mundo, é unha felicidade para todos, contar con estas luces. É moi bonito ver todo Vigo con luces, é moi bonito. Nosotros venimos de Italia, estamos aquí de Erasmus y amamos todo el periodo de la Navidad y amamos en particular el árbol, y ahora ver el árbol apagado será muy triste. Pois ata o ano que ven. Os bares nalgúns povos son máis que establecementos públicos para tomar algo. En vilas como Cervantes, en plena montaña lucense, funcionan como centros dinamizadores, onde os veciños teñen oportunidade de xuntarse e pasar un bo anaco. Na capital de Cervantes hai apenas medio cento de habitantes. O dono do único bar aberto recoñece que é máis ca un negocio. Como centros sociales, que moita xente para pasar o tempo, hai xente maior, para xuntárense e charlaren, e bueno, e é o que hai. O seguinte máis próximo está a 5,5 km, xa vai pola segunda xeración. Véndese menos, agora porque prácticamente para comer non queda neste ayuntamiento, non queda naide máis. Quedan pior nedo algo os fines de semana, o mellor. É un punto de reunión, aquí xogase moito o tute, pois é un punto de reunión para que a xente bote a partida, pois eso, deixanse incluso recados, fais como... A veces incluso fais labores de mírame o móvil, sabes? Raúl, que hoxe está de comensal,
e traballou hai tempo no pobo, lembra cando había unha cantina en cada aldea. Hoxe recoñece que funcionan como un centro social. Oficialmente non é un centro de reunión, pero é o único sitio onde tú podes salir do fogar, e encontrarte con alguén e departir, tomar unhas copiñas, botar unha partida e charlar. É un sitio para que poden vir, xuntarse, xogar a partida, estar en tertulia, xuntanse a xente de todos estes pueblos que non teñen outras iniciativas. Pois a verdade é que é unha suerte ter un sitio, un negocio aberto nun pueblín como pode ser este Cuatro Vientos. Son o abeiro dun pobo que esmorece. Un dos sons inconfundibles do Nadal é a música das rondallas, unha tradición moi típica do sur de Pontevedra que agora está de moda grazas á película de Daniel Sánchez Arévalo. Esta tarde xuntáronse no Porriño as mellores agrupacións do momento. Unha mostra da mellor música dos Ranchos de Reis encheu o pabillón municipal do Porriño nun certame xa clásico en que non se compite por un premio, senón por manter viva unha tradición que se transmite de pais a fillas e fillos. Levo toda a vida por meu pai este ano e personalmente por él, porque aguantou o centenario da rondalla de Atios e desgraciadamente pues, está desde lá arriba mirándonos. Sigo con forza por él, sobre todo. Porque xa meu pai era rondalleiro, anduve moitos anos cas fillas na rondalla, que lle gusta o baile, tocar a pandereta. Fui a ver con meu pai o ano pasado, entón, como me molou, vou con mi madre a tocar a pandereta. 17 agrupacións de Redondela, Tui, Bayona, Nigrán, Gondomar, Vigo, Mos e, por suposto, do propio Porriño participan no encontro. En total, máis de 2.000 integrantes, dende os 5 ata os 80 longos anos. Músicos afeccionados que fan soar pandeiretas, charrascas ou castañuelas. Un papel moi importante tamén o que xogan os abandeirados. Eu teño que dar as señas para que as bandas, os meus abanderados, neste caso, móvanse seguindo as pautas que xa temos predeterminadas de antes. Entón eu pues, fago un poquinho eso de como a directora da rondalla, pero neste caso a directora das bandeiras. A recén estreada película Rondallas de Daniel Sánchez Arévalo deu pulo a unhas formacións populares que lonxe de esmorecer medran cada ano. A xente disfruta o que é o importante. A verdade que é unha pasada. E o tema da película tamén lle deu... Sí, o tema da película esa parece que realzou máis aínda o tema, non? Este certame é un ensaio xeral do concurso que se vai celebrar a vindeira fin de semana no IFEBI e ali xa haberá que dar a mellor nota para gañar. Máis música. Sobre o escenario, máis de 700 persoas e un repertorio con cancións que son bandas sonoras vitais de varias xeracións. Sucedeu no Coliseum da Coruña, nun concerto pola paz emocionante co que culminou o proxecto educativo Chorus, unha aposta polo poder transformador da música. Máis de 400 voces arroupadas pola Orquestra Sinfónica de Galicia cantaron pola paz nun espectáculo que celebrou a música cun repertorio esencialmente de cine. O importante era un repertorio que fora unha conexión entre pais, nenos, que coñece todo o mundo, como son as cancións de Disney, e despois cancións que tamén teñen a suficiente solera, como pode ser We Are The World, ou This Is Me, ou A Million Dreams, que son cánticos de liberdade e de paz. O concerto foi o premio a meses de esforzo e de traballo conxunto do profesorado e do alumnado implicado no proxecto Chorus, que introduciu o canto coral nas escolas como instrumento para a educación en valores. Queríamos reivindicar a necesidade da paz, nunca mellor nestes momentos que estamos vivindo, e por outro lado tamén darlle importancia á ensinanza dos coros, da música vocal, da música coral infantil nos colexos, non? A importancia que ten como elemento vertebrador de compañeirismo, de socialización e simplemente de cultura. 700 persoas sobre o escenario nun coliseum vibrante e solidario, porque tamén foi punto de recollida de material escolar para a Escola Coruña de Senegal. As voces de Rosa Cedrón, Carolina Rubirosa, Gandhi, Carlos Tojeiro, Eva B e Tiño tamén se sumaron ao Concerto pola Paz, que nace coa vocación de converterse nunha cita anual na Coruña.
E fíxense agora nestas impresionantes imaxes que chegan dende Hawái. O que están vendo é o volcán Kilauea, un dos máis activos do mundo. Un dos seus cráteres entrou en erupción lanzando longas fontes de lava que en outros episodios chegaron a superar os 500 metros. Os expertos vixían de preto porque o vento podería dispersar gases volcánicos e material cara ao sur. Por certo, antes de marchar, hoxe é o día do agradecemento. Grazas, non custa nada e seguro que sacan un sorriso. Grazas tamén a vostedes por acompañarnos.